A Unidade de Recursos Biolóxicos e Cultivos Mariños de CIMAT dispón das infraestructuras e do persoal técnico necesario para proporcionar apoio á investigación no Centro de Investigación Mariña, outros organismos públicos de investigación e empresas privadas no eido mariño. As principales actividades da unidade poden resumirse en tres: o suministro de organismos, o apoio á investigación responsable e a mantenza e a xestión das instalacións. En canto ao suministro dos organismos, estes poden proceder do medio natural, poden ser organismos procedentes de cultivo, como é o caso dos rotíferos, artemia, peixes como o rodaballo, o linguado, a robaliza, moluscos como as ameixas, as ostras, os berberechos ou equinodermos como o cogombro de mar ou ourizo de mar. En canto ás actividades que denominamos de apoio á investigación responsable, trátase de actividades relacionadas coa bioseguridade, o rexistro e o apoio en todas as solicitudes e permisos segundo a legislación vixente. Os obxectivos das investigacións que levamos a cabo no Grupo de Xenética de Poboacións e Citoxenética podense resumir nos seguintes puntos. No primeiro lugar, tratamos de entender a variación xenética e a estrutura xenética de diferentes poboacións de organismos mariños. Esta información é importante a hora de elaborar plans de conservación e manexo dos recursos xenéticos mariños. No segundo lugar, tratamos de entender as consecuencias funcionais desta variación xenética para tratar de entender moito mellor os procesos de adaptación e formación de especies no medio mariño. Tamén esta información é relevante a hora de tratar de entender as consecuencias do cambio climático nos diferentes organismos mariños e actuar en consecuencia. E o terceiro punto, tratamos de obter información relevante, importante, sobre aspectos na fecundación e bioloxía dos gametos para tratar de entender aspectos relacionados co aillamento reproductivo, a formación de especies, pero tamén esta información é relevante a hora de implementar programas de mellora xenética para certos rasgos de interés comercial. Vimos traballando con dous organismos emblemáticos, como son os caracois do xénero Litorina e o mesilón, que é unha especie de interés comercial elevado de Caribe. No caso do mesilón tratamos de entender aspectos básicos relacionados co modo de herencia inusual que ten o seu ADN mitocondrial, que heredase por parte do pai e da nai, e tamén sobre aspectos básicos da determinación do sexo que non se coñece. No CIMAT estamos levando a cabo o desenvolvemento de liñas produtoras de mesilón unisex e tamén estamos tratando de optimizar procesos de criopreservación de larvas e gametos para tratar de obter de forma estable semente de mesillón mellorada.